Gastronomía de Pontareas. O municipio e vila de Pontareas é unha localidade situada na provincia de Pontevedra, en Galicia. Destacan os seus produtos de alta calidade, así como da súa gastronomía rica e variada, influenciada pola súa proximidade ao mar e á terra, e pola súa tradición ao longo do tempo. A cociña da zona combina produtos do mar coas da horta e gandería. Ponteareas sabe ben, porque ten sabores e saberes, sabores a tradición, a sol e a choiva, ao ritmo lento do paso das estacións, e saberes contrastados pola experiencia e polo agarimo co que se traballa a terra e coídase o medio natural. Porque comer é moito máis que unha simple necesidade, é un pracer, unha excusa para deterse, saborear cada bocado e gozar dos pequenos momentos que a vida nos ofrece. Como di o devandito, o que come ben, vive ben, e que cando nos sentamos na mesa non só alimentamos o corpo, senón tamén a alma. Materias primas. Un dos aspectos máis destacados da gastronomía de Pontareas é o seu pan, que forma parte da tradición panadeira da zona. O pan de Pontareas é especialmente apreciado pola súa calidade e caracterízase por ser de miga, dense e crujiente, elaborado con fariñas de trigo e métodos artesanais. A miúdo, elabórase con fermento natural e masa nai, o que lle dá unha textura única e un sabor auténtico. Este tipo de pan utilízase para acompañar os típicos guisos ou simplemente para gozalo con queixo ou embutidos. Os habitantes e visitantes poden gozar de exposición de panadería, mercados e actividades relacionadas coa cultura culinaria da zona, xa que esta localidade é un bo exemplo de como a comida e as costumes locais entrelázanse co patrimonio cultural. É por iso que o pan que se vende nos mercados da Praza da Igrexa son de parada obrigatoria, pois se trata dun exquisito pan de millo, que se diferencia pola súa textura densa e un sabor único. Unha vez que o millo entrou en Galicia, facilitou unha auténtica revolución económica e social. Ata entón, a estrela era a fariña de castañas, coa que tamén se facía o pan. Gracias ao millo, mellorouse e diversificou a dieta e construíronse canastros e muíños de auga. As panaderías locais, como as tradicionais que aínda se manteñen ao longo dos anos, son auténticos puntos de encontro para os amantes da panadería artesanal, como ben podemos destacar a Broa, a Fogaza e Francos. Un municipio moi doce. As rosquillas de Pontareas son unha sobremesa tradicional, feita a base de follado, fariña de trigo, azucre, aceite e grasas vexetais, sal e grasa animal, que se pode degustar en festas de toda Galicia desde hai uns séculos, destacándose pola súa elaboración artesanal e o seu sabor único. Estas deliciosas rosquillas están protexidas por unha marca de calidade, un distintivo que garante a súa excelencia. As confiterías que producen estas rosquillas pertencen a unha mesma rama familiar, cuxa tradición comezou coa figura da tía Luisa, unha muller orixinaria de Ribadavia, que se asentou en Pontareas en 1865. Foi ela quen deu o inicio a esta tradición rosquilleira, transmitindo os seus coñecementos e sabedorías na elaboración destes doces. Así, as rosquillas de Pontareas non só son un referente culinario da rexión, senón que tamén levan consigo a historia e o legado dunha familia que, xeración tras xeración, mantivo viva esta tradición que segue sendo apreciada hoxe en día. Por iso, podemos destacar a confitería Regino, que permanece en mans da mesma familia desde fai 5 anos o leva a súa bisneta, pero isto trascende desde fai 5 xeracións atrás, así como a confitería Ancla, que foi fundada en 1984 por dous mozos que querían triunfar no mercado empresarial. Por último, destácase Dinguilindín, que foi fundada en 1875, levando máis de 149 anos abertos. Elabóranse 432.000 paquetes ao ano entre as distintas variedades acollidas á marca de calidade. A máis vendida é a de follado, da que se distribúen ao redor de 270.000 paquetes de rosquillas e nas festas distribúense ao redor de 75.000 paquetes. Tamén cabe destacar outro doce tradicional da gastronomía pontareana, como son as poufeiras e os melindres. As poufeiras trátanse dunha especie de boliño ou masa frita elaborada con ingredientes sinxelos como fariña, azucre, ovos e fermento, que se frite en aceite quente ata obter unha textura crujiente por fora e suave por dentro. O seu sabor é delicado e lixeiramente doce, o que o converte nunha merenda moi apreciada na rexión, sendo un emblema tradicional culinario da zona. Os melindres son unha especie de pequena galleta
ou bizcoito caracterízase pola súa textura suave e esponxosa, ademais dunha capa de azucre que lle outorga un toque crocante e doce. Feitos con ingredientes simples como fariña, azucre, ovos e anís, os melindres teñen un sabor delicado e aromático. Este doce non só é un orgullo local, senón que alcanzou unha gran popularidade con ao redor de 25.000 paquetes vendidos anualmente, o que demostra o seu recoñecemento tanto entre os habitantes de Pontareas como entre os turistas que visitan a rexión. Así, os melindres convertéronse nun produto emblemático destacando a riqueza culinaria e cultural do municipio. Todas estas delicias podémolas atopar en postos de venda das festas, romarías e en establecementos dentro e fora da súa localidade de orixe. Estas rosquillas deben probarse ao visitar o municipio de Pontareas, xa que destacan pola súa rigorosa elaboración e o seu sabor exquisito que conquista aos padais. Están protexidas por unha distintiva marca de garantía de calidade a nivel nacional, un símbolo que se outorgou a produtos que cumpren con estrictos estandartes de excelencia establecidos por organismos certificadores. Esta marca asegura que as rosquillas pasaron por un proceso rigoroso de avaliación, garantindo a súa seguridade, calidade e autenticidade. Ademais, reflicte o compromiso dos produtores coa mellora continua e a satisfacción do cliente, o que reforza a reputación do produto e xera lealtade entre os consumidores. Tapeando a través do TEA. É que o tapeo é moito máis que unha comida rápida, é un estilo de vida. Cada tapa ten unha historia e un sabor único, e cada rexión achega a súa propia interpretación do que constitúe unha tapa perfecta. As tapas son unha das delicias representativas da gastronomía galega, constituíndo unha parte fundamental da cultura local. É por iso que nun municipio como Pontareas podemos gozar dunhas deliciosas tapas de embutidos galegos como o chourizo ou o lacón e queixos da rexión como o de tetilla. Xa é tradición que os bares ofrezcan unha tapa gratuíta coa bebida, un costume que fomenta que os comensais pidan máis bebida e continúen gozando do ambiente. Pontareas posúe o seu propio roteiro de tapas, o coñecido Pinchotea, un roteiro de petiscos que ten como obxectivo buscar a mellor tapa de Ponteareas. Esta está destinada a aquela elaboración que mellor represente os valores do concurso, incentivando a mellora continua da oferta gastronómica e que a súa vez reforce a oferta de turismo gastronómico como elemento diferencial. Os participantes do concurso son bares e restaurantes de todas as parroquias de Pontareas, que ofrezcan tapas, frías e quentes, de elaboración propia a base de produtos de proximidade coa certificación de calidade alimentaria galega. Este certame celébrase entre os meses de outubro ou novembro, momento no cal se pode degustar estas tapas por prezos que oscilan entre os 2 ou 3 euros, acompañados por ricos viños da zona. Os participantes recibirán nos establecementos integrados no roteiro un pasaporte no que podrán poñer un selo por cada tapa ou petisco. Se acumulan un mínimo de 6 selos, participarán no sorteo de diferentes premios. Do TEA directo ao prato, a lamprea. En Galicia, a lamprea ten unha gran relevancia cultural e gastronómica, especialmente na zona do Condado Paradanta, onde o río Tea, que atravesa Pontareas, é coñecido por ser o hábitat natural deste peixe. Este curioso peixe ten un lugar especial tanto na cociña local como na cultura. A pesca das lampreas realízase mediante un sistema de barreiras chamadas pesqueiras. Estas barreiras colócanse nos ríos para impedir o paso das lampreas. Cando as lampreas chegan ás barreiras, quedan atrapadas nas redes e son capturadas polos pescadores. As pesqueiras constrúense con materiais naturais, como a madeira ou a pedra. As redes adoitan ser de malla fina para evitar que as lampreas escapen. A tempada de pesca da lamprea comeza en xaneiro e dá fin en maio. Esta práctica realízase principalmente na parroquia da Moreira. É un animal intenso, cuxa textura está moito máis preto dunha carne que a dun peixe, razón tamén pola que os podentes a consumían en épocas de Cuaresma. É potente, digamos que se podería asociar a unha caza porque é moi frecuente preparalas a bordelesa, con viño, especias ou o seu propia sangue. Con todo, hai formas máis sinxelas de cociñar coa lamprea, como pode ser a lamprea rechea, en empanada ou afumada, que son máis amables, sobre todo no caso das dúas primeiras. Tamén adoita ser frita, fariña, ovo e pasadas pola tixola.
só que aquí se fai coa lamprea fumada ou guisada con fideos e xudías verdes, ou dentro do cocido. Eventos gastronómicos. Ao longo do ano celébranse varios eventos que poñen en valor os produtos locais e as costumes da rexión. Entre as festividades máis representativas atópanse a Festa do Pemento en Guláns, que se celebra a principios do mes de decembro. Este evento está dedicado ao pemento da zona, un produto agrícola moi apreciado na rexión. Durante as festas, os asistentes poden gozar da degustación e actividades relacionadas coa gastronomía local nun ambiente festivo e familiar. A Festa da Tortilla en Ribadetea, que ten lugar a finais de abril. Este evento rende homenaxe a unha das receitas máis tradicionais da cociña galega, a tortilla de patacas. Os participantes poden gozar dunha xornada chea de sabor, na que se preparan e degustan tortillas de diferentes estilos e variedades, todo acompañado de música e outras actividades lúdicas. Nos magostos, celebrados en diversas parroquias de Pontareas entre o 15 de outubro e o 20 de novembro. Estas festividades está vinculada á recollida de castañas na tempada de outono. Durante os magostos, os habitantes da zona reúnense para asar castañas e gozar dunha xornada de convivencia, música tradicional e bailes populares. Estas festas son só algúns exemplos da rica oferta cultural e gastronómica de Pontareas, que cada ano atrae a numerosas visitantes desexosos de experimentar a auténtica tradición galega. Viños. Os viños Albariño de orixen Rías Baixas destacan pola súa frescura, elegancia e a complexidade que lles outorgou os seus chans e climas únicos. Entre os expoñentes desta variedade, Baixavén e Vila do Corpus representan dúas expresións distintas pero igual sobresaíntes deste emblemático viño branco galego, cada un co seu propio carácter e singularidade. Cervexa Galician Brew. Trátase dunha empresa local, que é unha iniciativa que nace do rural, froito da superación para crear un produto natural e de máxima calidade. Isabel Vietiez é mestra cervexeira de Galician Brew, é sevillana de nacemento e galega de corazón. A adega está situada en Chan da Gándara, Pontareas, que significa lugar da auga, unha contorna natural xunto ao río Tea, onde a auga é a protagonista. Sabías que Pontareas conta cun restaurante que está na guía Michelin? Trátase da Xanela Gastronómica. Este negocio nace por mor da idea de dous amigos, socios e cociñeiros, Ángel e Víctor, que levan compartindo o seu amor pola gastronomía desde que coincidiron na Escola de Hostalería de Pontevedra.